Vale, cando queiras, contanos un pouquiño como vai ser esa iniciativa. Hola, son Mariana Carballal e o próximo día 6 arrancamos cun obradoiro que se chama Lembraba a máis bella do lugar, que é unha proposta da Asociación Clásicas e Modernas, está financiado polo Ministerio de Cultura e o fomento, a parte de fomento para a lectura. Entón parecenos unha idea moi linda porque xuntaremos a persoas maiores que nos conten a súa historia coa finalidade de recoller a memoria oral e despois poder transcribila, reescribila da man da escritora Inma López Silva, que é a que vai a impartir os obradoiros, e finalmente publicalo. É unha iniciativa a nivel estatal, xa se fixo na Comunidade de Aragón e tamén na de Valencia. En Galicia faz aquí en Verín, porque como estou eu por aquí, que son das Varellas, pois e ademais hai unha cousa moi importante, a Biblioteca de Verín asinou Bibliotecas en Igualdade coa Asociación Clásicas e Modernas, foi das primeiras que asinou, unha biblioteca con moitísimo mérito, moitísima implicación social, moitísimo traballo en actividades moi variadas, e nós estamos encantadas de poder ofrecelo na Biblioteca de Verín. Dicimos a todas as mulleres maiores e non tanto que se apunten, que veñan, van a estar felices.